miña casiña meu lar, cantas onciñas de ouro me vals. Vin de Santiago a Padrón, cun chover que era arrollar, descalciña de pé e perna, sin comer nin almorzar. Polo camiño topaba ricas cousas que mercar, aín que ganas tiña delas, non tiña para as pagar. Nos mesóns a recendía, a cousas de bon gustar, mais o que non ten diñeiro, sin elas ten que pasar. Fun chegando á miña casa, toda rendida de andar, non tiña nela frangulla con que poidera cear. O desayuno de todos os días e incluso a veces a cena. Caldo e leite. Porque naquela época o que tiña caldo e leite xa era rico. E poñía unha pota con un pouquiño de unto a ferver con agua e cando estaba a pota xa casi fervendo, ela facía uns boliños daquela masa, xuntábos e facía como unha pelota pequena, así como 2 puños. E botabas na agua, co seu sal, un pouquiño de sal. Botabas na agua, e o que estaban cocidos, quitabas con unha espumadera. Chegou á porta a señora Rosalía, dame un cachiño de pan. E dille miña abuela, dou, miña nena, dou. Pero sabes que cocín onte, e se fago así cada un que me ven, que veñen todos os días, acabo o pan antes da semana. Claro, o forno estaba cheo de pan, pero viñan tantos. Xa non nombro de onde viñan, porque había na parroquia, pero tamén había fora da parroquia. Pero había moita fame. A vista se me barría, que era aquel moito aunar. Fun á porta dun veciño, que tiña todo a fartar. Pedinlle unha pouca broa e non ma quixo emprestar. As bagullas me caían que me fora a avergonzar. Volvínme á miña casiña alumada do luar. Pois na miña casa, meus pais, e supoño que nas dos demais tamén, pois o que facían era, pois botaban agua aí no pote, e collían un pedaciño de unto,
porque daquela éramos xente moi pobre, non había nada que comer. Entón, collías así, e meus pais botaban moita fariña, pa que? Pa que blanqueara a agua, porque según eles, según miña nai, miña pobre, pois é que así non salía a agua tan negra. Entonces facían así, machucaban ben, botabanlle fariña para que a agua blanqueara, botábase no pote, botábase o sal, un pouquiño de... Resistei cada burato para ver de algo topar. Atopei fariña munda, un puñiño a todo dar. Vincha, e colgámoslo arriba, no pau. Estaba así uns días, botando o fume para arriba, e cando víamos que estaban, empezábamos a comer un chouriciño. Xa estarían negros de tanto fumo. Non estaban, porque como estaban dentro da vincha, conservábase moito. Entón, collíamos un chourizo, metíamoslo no caldo. E coa calor do fume do caldo, ou cando faz filloas, ou cando facemos os bolos, que os bolos facémolos moito, porque non hai nada que comer, facémolo o caldo. E cando está o bolo de pote e o caldo feito, collemos os bolos, partímolos á mitad, que non había pan, e cortábamos á mitad. Os bolos había que ir moer o millo, ao moinho. Había que ir co saco alá abaixo, que estaban os moinhos moi longe. Levábase, botábase no moinho, moíase, dali a 2 horas, pois estaba a fariña feita. Escollías o que estaba pegado ao pé do moinho, porque era o óleo. E se traías a parte nun saquiño. E depois o outro era máis bruto, e ese era máis para os porcos. E depois chegábamos a casa, e se facíamos os bolos, se tiñamos o caldo a cocer. Bueno, había que peneirar algunha vez, porque algunha vez ainda viña algo do bruto, pero era o melloriño da fariña, facían os bolos, a máis facían. Vino no fondo da artesa, puxenme a Dios a lavar. Quixen acender o lume, non tiña pau que queimar. Fonlle pedir a unha vella, tampouco mo quixo dar. Se non era un toxo verde para me facer rabiar. Volvín triste como a noite, a chorar que te chorar. Collín un feixe de palla, do meu leito fun pillar. Resistei polo cortello, mentras me puña a rezar. E vin uns garabulliños, e fieitos, a Dios dá. Sí, Feliz Real. Bueno, pois aquí o caldo de gloria facémolo como Rosalía expón, con un pouco de unto e unhas berzas da horta, tal cual ela o facía. Igual, empezámoslo a facer así e este ano vámoslo a volver a facer e tuvo moito éxito e eso queremos que isto se potencie un pouquiño o caldo de gloria de Rosalía, porque parecenos que un ben moi grande que temos aquí en Padrón, que temos que loitar por el. Miña tía si facía os bolos do pote,
Ela me dixo que morreu o ano pasado con 101 anos, ela me dixo que o bolo do pote facían porque non tiñan leña para facer pan. Que na casa de mamá tiñan leña para quentar o forno de pedra e facer o pan de millo. Pero como eles non tiñan leña, tiñan que aproveitar a calor, o lume do caldo para facer o pan e facían os bolos do pote. Por eso en moitos sitios hai costumbre de facelos e en outros non. E claro, Rosalía tiña que aproveitar a calor do caldo para facer o pan, como tanta xente. Poña a pota ao lume, botei as babas, botei ajo, aceite ou unto, un cacho de unto, unhas poucas patacas picadas e unha pouca verdura, nada máis. Revolver, deixalo cocer e comelo. O que é pobre, o caldo de onde me criei. A amasada, amásanse e despois vanse os boliños e conse no mesmo caldo. Meu San Antón milagroso, xa tiven fogo no lar. Arrimei o poto ao lume, con agua para quentar. Mentras escarabellaba na cinza, vin relumbrar un chavo da fortuna, miña Virxen do Pilar. Ese caldo de pobres comíase casi toda a semana. Comíase no desayuno, comíase na comida, comíase á noite de cena. Era o que había, non había outra cousa. A ver, na casa de miña nai había vacas e había leite, pero o leite daban aos puchos para mantelos, para poder vendelos. E nós comíanos os carolos fervidos e o caldo. Pois co bolo do pote tamén se poden facer migas na sartén, botándolle uns oviños e facer un revuelto, e iso sabe a gloria. Correndiño, correndiño, o fun en sal a empregar. Máis contenta que unhas Pascuas, volvín a porta a pechar. E na miña horta pequena, unhas coles fun catar. Na casa de miña nai facíanse os bolos de pote. Cando non había pan de millo, cando non había pan no forno, facíanse os bolos de pote. E despois comíanse co caldo. Chamábamos, e non sabes como lle chamábamos aos bolos de pote, bombas de mano. Ah, claro, porque daquela, como tamén acababa a guerra, Claro, sería por eso. como sentían tantas bombas. Con un pouco de unto vello, que o ben supen a forrar, e que a fariñiña almunda xa tiña para cear. Aquela tamén da masa de artesa que se facían os bolos. Miña nai tamén facía tortas cun cacho de rixón, poñía os cachos de rixón así alrededor, e daba a volta na sartén e aquilo sabía a gloria. Fixen un caldo de gloria, que me soupo que la mar. Fixen un bolo do pote, que era cousa de envidiar. Despois que tiven comido, vim de novo a rezar. E despois que houven rezado, puxen a roupa a secar, que non tiña fío en xoito, de haber tanto me mollar. Nantras mentes me secaba, púxenme logo a cantar,
para que me oíran en todo lugar, meu lar, meu fogar, cantas onciñas de ouro me valas. Antes, agora e sempre, caldo de gloria. Antes, agora e sempre, Rosalía.